Chámome Diego Vázquez Miramontes e colaborei en producción con Sintagma na cortametraxe e no proceso do largo tamén. E en realidade, se tuera que decir o que fixen, en realidade fun o veterinario responsable da filmación de todos os animais que salen na curta e no largo. Pois eu diría que o proxecto comenzaría lá polo 2019, a primeira vez que Guillermo, o director, entrou na Cañada, e coa premisa de intentar entender e comprender como é a vida nun asentamento como a Cañada e, sobre todo, no sector 6, que é un espazo no que convive a etnia xitana e a etnia magrebí. E eu diría que por aí, en 2019. En primeiro lugar foron necesarios, porque na peli non hai ningún actor real, entón os obradoiros de cine serviron moito para traballar no formato analóxico, sobre todo coas nais e coas crianzas destas dúas etnias, e logo tamén valeron moito para profundizar en cousas de interpretación. Foi como un proceso moi inmersivo no que pouco a pouco foron entrando e que foi tamén algo como para devolverlle á comunidade, e a verdade é que foi moi doado, moi divertido, como podese ver na curta que tanto a Torenino como a Nasser encantalle salir en pantalla, entón a verdade é que foi moi guai, foi moi divertido. A ver, a primeira, obviamente, eu creo que é un pouco como este choque cultural, non? Xa non só porque somos personas de etnias diferentes, sino porque ao final tú chegas ali desde unha posición un pouco de privilexio, non? E chegas ali coa pretensión de filmar a súa vida en algo que a priori non vai haber un retorno, non? Entón, eu creo que a diferencia cultural e sobre todo eso, non me refiro que tú vas a gravar a vida de un grupo de personas que están en unha situación de desigualdade con respecto a ti moi difícil e que se pode interpretar como, non sei se a palabra é parasitismo, pero sí que un pouco como de joder, esta peña que tiene pasta e viene aquí a gravar, non sabes? Entón creo que esa é a primeira barreira. Logo, de aí, desa desigualdade, emerxe pois unha serie de desigualdades burocráticas nas que é moi difícil traballar con eles. Hai persoas en risco de exclusión, persoas con dependencias, con adiccións, entón é moi complicado a nivel humano. E logo é moi complicado, sobre todo, rodar unha película en un sitio no que non hai luz, no que hai moitas escenas que están gravadas pola noite, que hai lume, pero claro, pensa que a luz é algo que marcou así como unha barreira moi loca. E despois a dificultade de producción de que son personas que son tremendamente inestables no seu día a día, non teñen unha rutina, non teñen un traballo. Entón, a hora de facer un plan de producción, eu de verdade que veía a Marina e decía, Dios mío querido, o sea, te estás ganando el cielo. Mira, Sintagma xa fixera, ten un documental que é Frágil Equilibrio, no que tamén se abordan varias problemáticas sociais, e nunca busca nin victimizar, nin facer unha divulgación amarillista sobre o tema que está abordando. Eles abordan unha realidade, Guillermo e o resto da equipa, enténdena, compréndena e traballan desde aí, o sea, crean algo narrativo no que non queren nin ser sensacionalistas, nin amarillistas, porque creo que non vai deso. Tampouco vai de romantizar, non? Que falábamos antes, tampouco queremos romantizar a situación destas persoas na Cañada ou cando se falou do tema dos dos desahucios, tampouco buscan isto. Entón, non é que sexa non paternalista, é que buscan contar a realidade dunha maneira normal e sobre todo desde a comprensión e o entendemento da outredade, de ver o outro e intentar buscar algo narrativo coa túa realidade.